Bos días, estamos a 15 de xuño de 2021 e fai exactamente 730 días que vostede é alcaldesa de Xinzo. Pero non só iso, como dicía no discurso de toma de posesión, a primeira alcaldesa da historia desta vila. Voltando a vista a ese día, dicía vostede: somos 4 partidos distintos, 6 concelleiros e unha concelleira, pero seremos un solo equipo e un solo goberno. Temos que lle reconocer que no pobo ninguén apostaba a que durarían máis de 4 meses. Que nos ten que dicir sobre esta cuestión? Houbo momentos difíciles, todo foi como se esperaba. Cantos puntos do pacto houbo que rectificar ou esquecer para chegar a día de hoxe? Bueno, bons días a todos e a todas, e decir que sí, que son 2 anos de un intenso traballo, con moitísima humildade por parte de todo o equipo de goberno. É verdade que nadie apostaba porque este goberno chegara a onde estamos chegando, e nadie apostaba porque duráramos máis deses 4 meses. Sin embargo, o tempo veunos a dar a razón. Somos un equipo cohesionado de concelleiros e concelleiras, onde fomos quen de apartar as diferencias e de deixar de lado as siglas políticas para avanzar en un proxecto común que foi o que nos levou ás eleccións do ano 2019 e conquerir un goberno alternativo, un goberno de progreso, un goberno onde estamos a poñer o mellor de cada un de nós, moitísimas horas, moitísimo esforzo, moitísimo traballo, pero sempre ao servicio dos veciños e das veciñas de Xinzo. Decía vostede que son alcaldesa, a primeira muller alcaldesa de Xinzo. Para min é unha honra, como me parece que para calquera servidor público é unha honra ser o alcalde do seu pobo, no que naceu, no que creceu, no que vivo e no que penso seguir vivindo hasta o final. Seguindo co seu discurso do primeiro día, decía non escatimar esforzos para ser un goberno limpo, sen mácula, transparente e inclusivo. Xa non falou algo hasta ahora. Si vemos os comentarios da oposición, non dudan nada do esforzo, pero sí critican a transparencia. O esforzo me parece que na época que estamos atravesando é titánico como para todos os concellos deste país. A pandemia veu a poñer en riba da mesa que a prioridade moitas veces non son os proxectos, sino que son as persoas. Durante un ano sufrimos momentos terribles, momentos de moita tensión, incluso de nerviosismo entre os propios compañeiros, porque a veces queremos dar respostas inmediatas ao que non se lle pode dar resposta inmediata. Pero durante o confinamento, durante os momentos máis duros, fomos capaces de poñernos a traballar arreo, codo con codo, sempre, tamén, teño que dicilo, co apoio dos membros da oposición, co resto de concelleiros e concelleiras, e me parece que pusemos solucións encima da mesa, sempre tamén coa colaboración dos veciños e veciñas. Cabe recordar aquí que tuvemos que prescindir da nosa festa emblemática, como foi Entroido, que para os liñaos e as liñás supuxo un verdadeiro sacrificio. Si é verdade que moitas veces a oposición, lóxicamente, na súa labor de fiscalización nos pode acusar de falta de transparencia, pero eu penso que non é a acusación de falta de transparencia. É máis ben que a veces non facemos o que eles nos dicen que debemos de facer. Nós temos unha forma distinta de gobernar. En cuanto a transparencia, todo o que se refire a cuestións administrativas están colgadas nas plataformas que teñen que estar colgadas en base á lei de transparencia que así o exixe, e moitas veces nos tomamos decisións que a eles lle poden parecer acertadas ou non, pero son os veciños e as veciñas de Xinzo que nos teñen que xulgar dentro de 2 anos. Para rematar o seu discurso, o día 15 de xuño de 2019, decía que ia a ser a alcaldesa máis humilde pero a máis traballadora. Cree que despois de 730 días o pobo recoñece-a desta maneira? Así me gustaría que fora. De feito, a máis humilde, penso que todo o mundo ten acceso ao despacho da alcaldía. Me parece que todo o mundo ten unha resposta vía teléfono, vía WhatsApp, 24 horas prácticamente o día e 365 días. O mesmo podo decir da maior parte dos compañeiros da corporación, do grupo de goberno. E en cuanto a máis traballadora, eso teñen que xulgar tamén os veciños e as veciñas. Eu, como decía antes, vivo en Xinzo, nacín en Xinzo, criei-me aquí, coñéceme todo o mundo,
e podolle dicir que os veciños son atendidos incluso na rúa, no supermercado ou na peluquería. Pero, insisto, o despacho da alcaldía está aberto para todo o mundo. Me parece que nadie pode decir, salvo que teña un deber inexcusable, que agora, como saben, moitas das reunións son telemáticas e non se poden ou non se deben interrumpir. Cualquera que chega ao Concello para falar coa alcaldesa ou con algún dos concelleiros ten a porta aberta e se lle dá a resposta inmediata. Por lo tanto, o traballo e a humildade é algo que tamén terán que valorar os veciños. Nos estamos poñendo todo o esforzo e as luces do Concello están acesas incluso pola tarde hasta ben entrada a noite. Damos fe deso. A noticia desta semana foi a dimisión dun concelleiro do PP moi ben valorado por vostedes hasta nunha sesión plenaria. Como analiza esta dimisión, tanto desde o punto de vista da alcaldía como do seu partido? Pois é unha perda importante, porque é un concelleiro, como ben decía, moi ben valorado, tanto polo grupo de goberno como por o resto dos compañeros, me consta, da corporación e polos veciños e veciñas. Un concelleiro que tuvo áreas de grande responsabilidade durante os últimos 10 anos, moi involucrado co deporte, pero tamén ca cultura, ca educación, polo tanto que abarcaba moitísimos colectivos e chegaba a moita xente. Decir que na valoración que facemos do grupo de goberno, a valoración que fago personalmente, é que se vai un gran traballador, se vai por motivos persoais e de saúde, me consta, que son certos, co cual tuve a oportunidade de falar por teléfono largo e tendido, agradecéndolle todo o seu traballo e todo o seu esforzo que puxo ao servicio do pobo de Xinzo, e decir que lle desexamos todo o mellor no persoal, que seguramente o necesita, porque a saúde, como queda demostrado no último ano, é o máis importante do mundo. Para rematar esta entrevista, tamén no discurso de investidura decía vostede: Xinzo pon nas nosas mans este pobo e a nosa misión é poñelo en marcha, dinamizalo, adecentalo, melloralo e convertilo nun lugar moito mellor para vivir. Xa nos acordas de todo isto, verdad? Sí. Que pobo se encontrou e en que se diferencia a día de hoxe? Pois encontramos un pobo non abandonado, pero casi, con unhas infraestructuras en pésimas condicións. E cando falo de infraestructuras, igual falo de edificios, de instalacións deportivas, de zonas verdes e incluso de infraestructuras viarias, tanto en Xinzo como nos núcleos de rural. Puxemos todo o esforzo en chegar a todos os puntos, inda que é materialmente imposible facelo en tan pouco tempo, despois de tantos anos de goberno do PP. Decir que a pandemia tamén puxo en riba da mesa que os espacios ao aire libre, que os paseos, que os parques son importantes para darlle unha mellor calidade de vida ás persoas, para que podan disfrutar dun entorno san e saudable. Recordar simplemente que chegamos a Xinzo e había uns tractores desbrozadoras que estaban parados no almacén da brigada. Puxeronse en marcha inmediatamente e a día de hoxe podemos decir que todas aquelas infraestructuras ou vías de acceso asfaltadas aos 32 núcleos do Concello están a día de hoxe desbrozados. Empezaremos cas vías de comunicación que non están asfaltadas e que dan acceso ás explotacións. Pero é máis, chegamos e encontramos unha pista cepetal estival que era prácticamente no proxecto un arranxo dun vial e con unha senda peonil ou unha recollida de pluviais. Fomos quen de convertila nunha gran avenida de 16 metros con todos os servicios para expandir e que se poda desenvolver urbanísticamente o Concello hacia esa zona. Que temos hoxe en día que non tiñamos aquel día? Temos infraestructuras en mellores condicións. Temos unha piscina climatizada, unhas piscinas exteriores que distan moito do que nos atopamos cando chegamos. Temos novas pistas de pádel, temos en proxecto agora mesmo empezar a licitar a plaza do Conservatorio, convertir lugares degradados en lugares de ocio e de esparcemento para todos e para todas. E non descuidando tampouco os pobos e os núcleos do rural, donde tamén se están acometendo importantes reformas en centros sociais, en vías de acceso, en reparacións, en todo tipo de infraestructuras que nos encontramos cando chegamos ao Concello en un estado bastante lamentable. E a segunda e última, cal é o pobo que nos vai deixar dentro de 2 anos, o que nos van a
deixar dentro de 2 anos? Pois para empezar un pouco con un consumo enerxético bastante reducido. Temos aprobados a día de hoxe 6 proxectos dos presentados ao IDAE e eses 6 proxectos significan pois, unha reducción no consumo de enerxía eléctrica solo en iluminación pública de un 70% do que se está pagando a día de hoxe. É unha inversión de 1.800.000 euros, pero é unha inversión que trataremos de rentabilizar o máximo posible e que ten un prazo de execución hasta o 31 de xullo de 2023. Temos unha senda peonil e un carril bici no entorno da Moreira, onde temos máis de 500 rapaces que practican deporte nesas instalacións e que teñen que achegarse a ese punto pois por un entorno seguro, saudable e, sobre todo, donde prime a seguridade vial. Temos en redacción de proxectos xa o derrube da presa de Budín e, por suposto, nos pensamos que é un aporte de augas limpias ao noso canal principal, que é o río Limia, pero tamén infraestructuras de mellora no mosteiro de Trandeiras. E en breve nos visitará o presidente da Confederación para facer do río Limia, entre a ponte de Baltar e a ponte do Bouzo, pois un paseo circular que tamén de calidade de vida aos veciños e veciñas e empecemos a vivir de cara a ese río que é a nosa arteria principal e que é un río, como todos saben, internacional. Por lo tanto, temos en marcha tamén o que é a ampliación do polígono industrial, onde esperemos que se instalen empresas e que transformen produtos do que se produce nesta comarca, que, como todos saben, o produto estrela é a pataca, e este ano, no mes de setembro, faremos a segunda edición da Feira da Pataca e da Maquinaria Agrícola, que queremos convertila no referente de toda España. Por lo tanto, eu penso que o traballo está aí, nos queda moito por facer, hai cousas que tuveron que esperar ou quedar en stand-by durante a pandemia e que esperamos poñelas en marcha no que queda de legislatura. Para non acabar tan serios, habrá festas este ano ou non habrá festas este ano? Ou medio festas? En espera do que nos marquen as autoridades sanitarias, me parece que esta fin de semana hai algunha proba piloto. Non teremos festas como coñecemos ou como recordamos as festas de Santa Mariña do 19, posiblemente se sean unhas festas distintas, con aforos limitados, con outro tipo de espectáculos, pero nos esperamos que si o día 17, 18 e 19 habrá festas en Xinzo, ou polo menos algún tipo de celebración, recordando que son as festas patronais. Si lle queda algo máis por dicir? Simplemente agradecerlle a todos os veciños e veciñas de Xinzo a súa implicación, o seu esforzo e a súa responsabilidade no momento no que nos atopamos. Sempre encontrarán neste tipo de goberno a man tendida para todo o que necesiten e dicirlle aos nosos comerciantes e empresarios que estamos ao seu carón e que demandaremos ante as administracións todas as axudas e poremos dentro do Concello todos os esforzos posibles para que todos podan ter un proxecto vital neste Concello. Pois nos cos nosos mínimos medios agradecemos que este aquí esta mañán. Agradecida desta entrevista, como non pode ser de outra maneira, igual que fixeron fai 2 anos. Moitas gracias.